Ao principio de mudarme o galego, todo foron bromas, preguntas e suxestións de que volvese a mudarme ao castelán. Esta frase foi dita por Alba Rodríguez, nunha entrevista feita por Orgullo Galego. Alba é unha das moitas persoas neofalantes que queren que a lingua volva a normalizarse como estaba antes e que intenten transmitir o amor que temos que sentir polo que é noso. Nestas novas xeracións estáse creando un odio ou indiferencia cara ao noso idioma sen razón, e isto provoca que perdamos a grande identidade que posuímos por ter unha lingua propia. E con isto quero preguntar: que pasaría se non existisen persoas como Alba? Bo día, chámome Iago, formo parte do grupo dos sofistas e xunto aos meus compañeiros que van intervir nesta quenda de debate, David, Pablo e Raúl, pensamos que a supervivencia da lingua depende dos neofalantes, que estes son esenciais para que o galego non perda a súa vitalidade e para que nós, os galegos, non perdamos a nosa identidade. Comezo explicando a interpretación que temos nós coa palabra neofalante. Segundo a Real Academia Galega, a definición de neofalante é persoa que se acaba de incorporar ao uso dunha lingua. Nós consideramos neofalantes a todas aquelas persoas que se incorporan por primeira vez a unha lingua, mais tamén aquelas que volven a empregala despois de anos de desuso ou están en contacto, mas non a usan habitualmente. No noso equipo creemos rotundamente que os neofalantes son vitais para a supervivencia do galego e para defender a nosa postura. Imos mencionar 3 argumentos principais. No primeiro lugar, mencionamos as persoas que teñen entre 15 e 29 anos, das cales, para facernos unha composición de lugar cara a desenvolver os nosos argumentos, máis dun 30% teñen como lingua única o castelán. Segundo o Instituto Galego de Estatística, o 47% dos nenos e nenas de 15 a 14 anos só falan castelán. E, no caso das persoas adolescentes de 15 a 29 anos, un 34%. Sumado a isto, no noso centro, o Departamento de Galego levou a cabo unha enquisa a máis de 700 alumnos e alumnas, coa fin de investigar en que momentos utilizaba cada alumno cada lingua. Como resultado, observamos que o galego é empregado como lingua familiar por alrededor dun 40% do alumnado, mentres que no centro esta porcentaxe vese reducida a tan só un 10%. Debemos saber que as persoas desta idade son claves para a supervivencia, máis para que o galego se manteña como lingua de uso habitual, así como para encontrar novas persoas neofalantes. Seguinte a isto, temos que nas zonas urbanas o galego está prácticamente desaparecido. Cidades como Ferrol, Vigo ou A Coruña nos que se nota un decrecemento moi importante no uso da nosa lingua. Se grazas ao Diario de Ferrol, en 2019 temos as porcentaxes destas cidades, sendo estas un 6,71% as persoas que só falan galego en Ferrol, un 3,85% en Vigo e un 5,34% na Coruña. Isto dá a entender que se queremos aumentar o número de persoas galegofalantes, temos que centrarnos nestas grandes cidades que están a perdendo o uso da nosa lingua. En terceiro lugar, este argumento non ten que ver só co tipo de persoas, senón cos medios para atraer a esta poboación migrante. Para isto, podemos empezar a usar o galego na súa totalidade na vida cotidiana, axudándonos, por exemplo, nos medios de comunicación como a Radio Galega ou a TVG. Unha maneira de incorporarse ao galego sería ler literatura universal traducida ao galego, por exemplo, a través da Biblioteca Virtual Galega, con acceso na páxina da Asociación de Traductores Galegos. Outra maneira sería empregar o galego en sectores políticos, económicos ou mesmamente nas redes sociais. Para rematar, quero mencionar unha visita que nos fixo Xosé Enrique Costas González, un catedrático da lingua galega na Universidade de Vigo, na que se nos comentou a situación das linguas cooficiais en España. Quero recalcar un caso que me pareceu moi interesante, que é o de Valdarán. Neste pequeno lugar, ao norte de Cataluña, falase o aranés, un idioma que actualmente encontrase en decrecemento. A diferencia é que neste lugar intenta que o aranés non só sobreviva, senón que progrese a gran nivel, facendo que sexa o idioma principal en escolas primarias ou simplemente creando moitas actividades para orgullecerse do seu idioma. A miña pregunta é: por que nun lugar con só aproximadamente 5.000 falantes esfórzase para que se tome conciencia da súa lingua e aquí en Galicia, con case 3 millóns de habitantes, parece que temos medo de usar a nosa? Con todo o dito anteriormente,
no noso equipo creamos firmemente que os neofalantes son vitais para a supervivencia da nosa lingua e para que falar galego non implique sentirse forasteiro en moitas zonas da nosa terra. Moitas gracias. O futuro do galego está nos neofalantes. Esa é a tese do debate que hoxe imos levar a cabo aquí. Pero eu pregunto, o futuro do galego está nos neofalantes? Non, ou polo menos non depende só deles. Bo día, chamome Ximena e hoxe xunto co meu equipo imos demostrar que o futuro da nosa lingua non está nos neofalantes, porque non depende dun só factor, senón de varios. Primeiro de nada, imos aclarar o concepto de neofalante. Non é unha persoa que comeza a falar unha lingua e xa está, senón unha persoa que conscientemente cambia a súa lingua habitual. Para isto hai que ser bilingüe, e ser bilingüe non é só coñecer dúas linguas, é desenvolver todas as competencias, é dicir, ser capaz de lelas, escribilas, entendelas e falalas. Tendo en conta isto, podemos saber que non todos imos poder cambiar de lingua. Hai unha alta porcentaxe da poboación que non é bilingüe, polo tanto, non pode cambiarse ao galego. Pero o problema non é ese. O problema é que hai outra porcentaxe, se cabe, máis alta, que non quere cambiarse ao galego. Por que? Pois polos prexuizos que aínda pesan sobre a nosa lingua. A superación destes si sería a garantía de futuro do galego. Segundo o Instituto Galego de Estadística, no ano 2003, o 61,2% da poboación tiña como lingua nai o galego. No ano 2018, esta porcentaxe caeu 10 puntos, baixando a un 51%. Isto quere decir que a transmisión da lingua se complica dun xeito moi rápido. E por que pasa isto? Por que a xente non educa os seus fillos en galego? Pois polo mesmo motivo que moitos galegofalantes cambian o castelán para dirixirse a un neno pequeno ou cando van ao médico. Polos prexuizos que aínda pesan sobre a lingua galega e que son os que realmente están poñendo en perigo a súa supervivencia. De que nos serve que haxa neofalantes se, por outra banda, non hai transmisión? O futuro da lingua galega está na superación de prexuizos, en deixar de identificar o galego co rural e coa xente vella sen estudos. Hoxe en día, o número de mozos menores de 30 anos que falan en castelán cuadriplican aos que falan en galego. A lingua galega é mayoritaria nos maiores de 65 anos. Esta situación, que é a que realmente pone en perigo o futuro da nosa lingua, só ten unha solución: a loita contra os prexuizos que a provoca. Para isto, tamén sería fundamental unhas políticas lingüísticas eficientes, para que a xente nova, e non tan nova, vexa que o galego é unha lingua actual, necesitamos que teña visibilidade. E como podemos conseguir esta visibilidade? Apoiando a música, o cine, as series, a televisión e a difusión por internet de páxinas en galego. Onde pasan a maior parte do tempo de ocio a maioría das persoas de hoxe en día? En internet. Ben sexa vendo vídeos, lendo xornais, buscando información. Por cada páxina en lingua galega que atopamos hai máis de 100 en castelán. Deberíamos empezar por invertir nunha política lingüística eficiente que faga visible a lingua galega e que debe estar en todos os ámbitos de maneira normalizada. Dicimos normalizada, sí, falamos de normalización. A Lei de Normalización Lingüística é do ano 1983, é dicir, hai 40 anos. Desde aquela, houve avances que habría que ter en conta para mellorar todos estes investimentos e áreas de acción. Os neofalantes son unha parte, importante, sí, pero non deixan de ser unha parte para o futuro da lingua. Pero mentres estes prexuizos dos que estamos a falar sigan presentes, o futuro da lingua estará comprometido. O primeiro paso para garantir ese futuro é a súa superación, e a partir de aí virán outros como a incorporación de novos falantes. Por todos estes argumentos, o meu equipo e máis eu estamos totalmente convencidos que o futuro da lingua galega non só está nos neofalantes, senón en todos os factores expostos anteriormente. Muchas gracias. Facemos unha pausa de 2 minutos para preparar as recitacións.
Comezamos entón coas quendas de reputación, comeza o equipo a favor e as cancheiras. Ola a todos, son David, do grupo dos sofistas, e tras escoitar atentamente os argumentos do equipo contrario e falar brevemente cos meus compañeros, seguimos pensando que os neofalantes son a única opción para perseverar a nosa lingua nun futuro. Ben, para empezar, mencionades o de as políticas eficientes para manter o galego nun futuro. E realmente este argumento tamén se aplica á nosa postura, debido a que nos neofalantes, como mencionou Iago na súa exposición, entendemos como aquelas persoas que viven aquí, na nosa terra, falan castelán, fan unha reflexión lingüística e pasan ao galego, e as persoas que veñen de fora como migrantes empezan a falar a lingua. Entón, é verdade que esas políticas axudarían as súas partes. A cousa é, os migrantes que veñen de fora teñen moito peso debido a que se estes que van a falar o galego empezan a impulsar esa lingua, sí que se farían políticas mellores para o uso e a defensa do galego. Eu creo que os neofalantes non van falar galego da noite á mañá. Teñen que ver ao seu redor a xente que fala galego e ir a sitios como este onde motívase ao alumnado a falar galego. Sí, é verdade que con políticas eficientes defenderíase iso de que todos falasen o galego e ademais tamén nos sectores económicos e políticos deberían empregarse esta lingua. O problema é que para que haya ese impulso desas políticas estes neofalantes teñen que falar galego e para iso xa de primeira ten que haber ese impulso a esas linguas. Pero como vai falar unha persoa galego se mira ao seu alrededor e ve que a xente que fala galego é menospreciada porque din que é de pobo e hai moitísimos prexuizos? Para evitar esos prexuizos, habría que buscar que, por exemplo, as figuras máis representativas do galego nas redes empregasen o galego, para que así a xente de fora vise que aquí a lingua que máis se utiliza é o galego e que a xente de por aquí empregase esta lingua. Entón estás a falar que as políticas lingüísticas é o primeiro paso? O primeiro paso non tanto as políticas, senón que tamén se emprega o galego nas redes sociais. Creo que tamén hai que empezar por esa parte para logo poder chegar ao das políticas a partir de que os neofalantes que veñen de fora poidan pois iso, claro. Entón os neofalantes non son o primeiro paso, senón que son promulgar o galego a través das redes sociais e das políticas lingüísticas. Sí e non, porque sen os neofalantes non se van a impulsar esas políticas. Entón, hai algo un pouco contradictorio. E logo, antes de terminar, si quería facer unha pequena composición de lugar entre Galicia e Cataluña. Empezando porque en Cataluña utilízase unhas políticas eficientes que expanden o galego por fora do seu territorio. En cambio, aquí en Galicia, sen esas
ciencias políticas, hai moitas universidades no estranxeiro que non son apoiadas. De feito, a día de hoxe hai unhas 30 universidades no estranxeiro, as cales expanden o galego, pero en cambio en Cataluña, con boas políticas e unha boa expansión do galego, ten case o doble. Entón, é verdade que con estas podería mellorar o incremento de neofalantes no estranxeiro e incrementar, normalizar a nosa lingua na nosa terra. E agora esperamos as vosas respostas, así que moitas gracias. Ola, bo día, chamome Martín Faraldo e estou a favor de que os neofalantes non son o primeiro paso. Nunha diapositiva dicíades que a Televisión de Galicia era unha das maneiras para comezar a falar galego, pero non sei se sabedes que isto é unha política lingüística, xa que é un programa onde incítase a falar galego, que eu creo que estades dándonos bastante razón. Tamén falachedes... Nós non negamos en ningún momento a necesidade de políticas lingüísticas, simplemente dicimos a quen deberían ir orientadas esas políticas que vos mencionades. Vale, pero estades a falar que dixechedes que os neofalantes son o paso máis importante. Eu creo que non, xa que tamén, por outra banda, dixechedes que os xóvenes non falan galego, pero eu creo que isto non é culpa de que non hai neofalantes, é culpa dos prexuizos que temos, porque se alguén para de falar galego da noite á mañá, non estaría cuestionado. A xente ao seu redor non diría: que cambio tan brusco, por que non falas castelán? E que papel xogan os neofalantes para a nosa clave da supervivencia do galego, na promoción e difusión do galego en ámbitos como a educación e os medios de comunicación? Pois a educación, os medios de comunicación son, como dixen antes, unha política lingüística, e os neofalantes é o resultado de que o que estamos a facer, as políticas lingüísticas, que a xente do Instagram fale galego, incitar a falar galego, os neofalantes é o resultado. Por que a xente fala galego? Porque o viu, porque viu xente que falaba galego e dixo: este é o meu idioma. Por que eu non podo falar galego? Eu veño de Narón, unha cidade, e a xente do meu redor non fala galego, e por isto teño eu que parar de falar galego? Eu creo que non. Ademais, non falachedes nada dos prexuizos. Eu creo que é porque donde vides vos, o 50% da poboación fala galego, e donde vimos nós, o 23% da poboación fala galego. Que opinades respecto a que os neofalantes son os que principalmente impulsan ese éxito, entre comillas, das redes sociais e páginas web en galego? Eu creo que non. Os neofalantes non son os que o incitan. O que incita é a xente que xa fala galego. Os neofalantes, como dixen antes, é a xente que viu falar galego, que escoitou, que informouse e dixo: vou cambiar a mi idioma principal, porque ser neofalante non é falar galego nun momento determinado. Ser neofalante é comprometerse con ese idioma e falalo na maioría dos momentos da túa vida. Mencionabas que de onde vimos nós, a maioría da xente fala galego. Primeiro, non sei de onde sacas ese dato, e segundo, nunha enquisa feita no noso instituto, que é de onde vimos nós, polo noso departamento de lingua galega, vemos que a inmensa maioría da xente, máis da metade, fala castelán. Eu estou referindo aos datos. Estivemos investigando en internet, e en internet o 50% fala galego. Eu creo que isto pode verse, xa que estaba na páxina do instituto na Universidade da Coruña. Ademais, como último argumento, estivechedes a falar de que os neofalantes é o primeiro paso. Como credes vos que unha persoa vai levantarse pola mañá e comezar a falar galego? Eu creo que isto é imposible, porque alguén comezou a falar inglés onte? Eu creo que non. Comezamos a falar inglés ou outro idioma porque vemos ao redor, porque tivemos clases, porque hai
unha serie de políticas lingüísticas. Esta é a miña conclusión. Bueno, moi bo día a todos, chamome Pablo, bo día ao equipo rival, e veño pois refutar un pouco, ou intentar refutar os argumentos presentados polo equipo rival. Primeiramente, gustaríame saber de que páxina de internet sacades ese dato, porque falades de que son datos que atopáchedes por internet, pero, home, a veracidade das fontes tamén hai que tela bastante en conta. Nos dicimos que os neofalantes son o primeiro paso para a supervivencia da lingua galega porque son a inmensa maioría e precisamos unha masa de xente, precisamos unha morea que fale galego, que o transmita e que, como din eles, impulse ao resto a tamén falalo. Os datos que sacamos, que me acaban de dicir agora, do Instituto Galego da Lingua. Se a ti te parece que isto non é un dato fiable, eu creo que... Eu en ningún momento dixen que o dato non fose fiable, digo que non me proporcionaches unha fonte, entón non podo saber se é fiable ou non. Pois acabo de dicirche. Bueno, pois moitas gracias. Perdón. Bueno, na exposición inicial, Jimena mencionaba que os seus tres argumentos principais, que son a superación de prexuizos, as políticas lingüísticas e a normalización da lingua. Nós non estamos en contra de ninguna desas tres cousas, non vimos remar en contra da vosa tese. Simplemente queremos que eses tres puntos que vos tratades sean dirixidos tamén a esta inmensa maioría de neofalantes que poden axudar a propagación do galego. Verdade. Digo. Non estamos a falar de que os neofalantes non van a axudar, pero nós estamos firmemente convencidos de que non son o primeiro paso. E quen é o primeiro paso? Porque os neofalantes, como nós dixemos, entendemos que son a xente que ven de fora e aprende o idioma, pero tamén a que nace, aprende galego e non o fala ata que ten ao millor 15, 16, 17 ou 40 anos. Vou contestarte cal é o primeiro paso. O primeiro paso para que a xente comece a falar galego é eliminando os prexuizos. Perfecto, eu non estou falando de que non haxa que eliminar os prexuizos, simplemente igual deberíades, como equipo, eliminar os prexuizos contra os neofalantes. Dígame. E como? Non temos ningún prexuizo hacia os neofalantes, senón que estamos dicindo que non son o primeiro paso, porque teñe que haber un estímulo para que a xente comece a falarlo. Que estímulo maior hai que unha morea de xente comece a falar galego en masa, que toda esa xente que aprendeu galego cando era pequena e non o fala, comece a falalo agora de repente? Pero como moitísima xente vai comezar a falar galego da noite a mañá? Eu non entendo o que estás a dicir. Pois a través desas políticas que vos mencionáchedes, pero dirixidas a outro tipo de público. Eu non digo que esas políticas, esa superación dos prexuizos e esa normalización sexan inútiles ou que non sexan un paso a seguir para a supervivencia da lingua. Simplemente digo que hai que enfocar esas mesmas políticas a xente que deixou de falar galego por eses prexuizos, a xente que deixou de falar a lingua porque non había políticas lingüísticas e a xente que deixou de falar a lingua por falta de normalización. Esa xente son os neofalantes, a xente que vai propulsar o uso do galego, a xente que vai facer que nos vexamos o galego como unha lingua normal e como unha lingua de uso cotiá, son os neofalantes. É traballo de todos e todas nós. Gracias. Vou contestarte ao que acabas de dicir, porque estábamos a falar de que acabas de dicir que unha morea de xente iba a comezar a falar galego. Eu pregunteiche por que vai comezar a falar galego, e ti dixeches que isto ia ser polas políticas lingüísticas.
Entón, a conclusión que eu estou a sacar é que estás dando a razón ao noso punto de vista. Como xa mencionei repetidas veces durante o debate, esas políticas van dirixidas ás neofalantes, que é a importancia para a supervivencia do galego. Non son as políticas, son a xente que recibe esas políticas. Entón, estás a dicir que as políticas só van aos neofalantes? Estou a dicir que os neofalantes son a maioría da xente que se vai incorporar ao uso do galego e que se collemos esa maioría e poñemos a xente a falar galego pola rúa, facemos que a lingua sexa normal, esa xente, esa minoría da que ti falas vai tamén ir acorde. Bueno, eu creo que non ten sentido, xa que se estás dicindo que o primeiro paso é eliminar os prexuizos e facer políticas lingüísticas para os neofalantes, o primeiro paso non son os neofalantes, son facer políticas lingüísticas para os neofalantes. O galego non o propagan as políticas lingüísticas, propagan a xente que fala, os neofalantes. Pero como van falar galego se alguén dilles, por que vas falar galego? Porque levanteime esta mañá e dixen, vou falar galego. Eso é o que estás a dicir? Eu non estou a entender. Bueno, o que vou seguir a falar agora é que a xente que nacemos nas cidades non temos culpa de non poder falar galego, porque claro, nacimos nunha cidade e vos dixéchedes pouca xente fala galego. Todos temos o dereito de poder falar galego. Do que lle respondites a Pablo, entón, según a túa lógica, unha persoa que falou toda a súa vida galego, pero agora en casa adelante, é porque unha mañá se levantou e digo que iba a falar castelán, No, por eso mesmo, porque ergueuse unha mañá e mirou ao seu alrededor e dixo, todo o mundo está a falar castelán, vou cambiar o meu idioma. É o que eu penso, porque xa pasou o que estás a dicir ti. Cando estábamos no réxime franquista, a lingua máis maioritaria era o galego, pero prohibiuse, e seguiuse falando galego. Como opinas que dices tú? Por un cambio, porque a xente comezou a falar ese idioma. Eu pregunto, esa persoa que se levantou e viu que a xente non falaba galego e decidiu cambiar falar esa persoa galego, é por políticas lingüísticas ou é por unha reflexión lingüística persoal? Eu creo que unha reflexión a pode facer unha persoa, pero convencer a tanta xente de falar galego non é porque vayamos a reflexionar, debemos falar galego, non, é porque ten que escoitar a xente ao seu redor falar galego, ver as noticias en galego, escoitar música en galego. Ese é o primeiro paso. Entendes? Creo que para contestar o que estaba dicindo ela, sí que é verdade o que estou a dicir. A xente comezou a falar galego, comezou a falar castelán por algo externo que o motivou, por unha prohibición, por exemplo, nas zonas onde vimos nós, a Mariña é moi importante, xa que veu e implicou o castelán, porque os altos mandos falaban castelán e comezouse a falar castelán. Eu creo que ese é un gran exemplo, porque se vemos a noso redor que a xente fala castelán, vamos falalo. Eu creo que é a clave, normalizar o galego, as políticas lingüísticas e tamén eliminar os prexuizos. Esta é a miña refutación. Facemos unha pausa de 2 minutos para preparar as conclusións.
Imos entón coas conclusións, 3 minutos para cada equipo, comeza o equipo en contra, CPR Santiago Apóstol e remata o IS Cachelas. Bo día, chámame Miguel e son o conclusor do meu equipo. Como ben dixo a miña compañeira Jimena, o futuro da nosa lingua pasa pola superación de prexizos e a aplicación de políticas lingüísticas eficientes, xa que, a partir de aí, se darán os restos factores necesarios para garantir a súa supervivencia. Con isto, non queremos dicir que os nefalantes non sexan necesarios. Por suposto que o son, pero para que chegue a haber un mínimo número deles, primeiro temos que facilitarlles o camiño. Para iso, como dixemos na introducción, primeiro temos que conseguir que a sociedade cambie a súa maneira de ver e de valorar a lingua. Non podemos pretender que alguén empece a falar galego de súpeto, senón que o obxectivo será que se vexa como algo normal ou normalizado. Por outra banda, o 56,4% dos maiores de 50 anos son galegofalantes ou hablan galego na súa vida cotidiana. En cambio, se baixamos aos menores de 25 anos, esta porcentaxe cae hasta o 24,3% de galegofalantes. Non será mellor centrarse nos factores que fan que estas porcentaxes caian e non esperar a que a xente empece a galar galego sen ninguna razón? Debemos darles ferramentas para chegar a tomar esa decisión conscientemente, xa que, como ben definiu o meu equipo, na introducción, un neofalante basa o seu cambio de lingua nunha decisión consciente. Canta xente coñecedes que falase castelán e de súpeto empezar a falar galego? Eu moi pouca, porque cando isto pasa, a persoa pode ser cuestionada, sobre todo se move nun territorio maioritariamente castelanizado, como do que proveño eu, donde un 22,5% fala galego. E por que pasa isto? Pois volvemos ao de antes, por os prexicios que aínda pesan sobre a lingua galega. E como se fai isto? É dicir, como se loita contra unhas ideas tan arraigadas durante anos, décadas e séculos, e non exagero cando digo séculos, xa que estas cuestións que estamos a tratar aquí hoxe xa as trataba o Padre Feijóo no século XVIII, Pondal no XIX ou Castelao no século XX, e a resposta é ben sinxela, é a mesma que chegamos nos, é a mesma que chegaron eles, falando galego. Como se pode garantir o futuro dunha lingua? Falándoa. Como se pode evitar que factores externos, ben sexan políticos, económicos ou sociais, acaben cunha lingua? Falándoa. Como se pode garantir que as persoas máis novas e as futuras xeracións non caigan nos mesmos prexizos que a nós, ou ainda mellor, ni nos coñezcan? Falándoa. Como ben dixo Castelao, se ainda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Non deixemos de ser galegos. Falemos galego. Moitas grazas. Bueno, moi boas a todos, chamome Raúl e veño a facer a conclusión do debate que acabades de presenciar. Bueno, no noso caso, posicionámonos na postura que defende que a supervivencia do galego radica nos neofalantes. Tamén recordamos que a nosa tese defende que os neofalantes son moi importantes para a supervivencia do galego. Comezarei definindo, igual que fixo o meu compañeiro Iago, que os neofalantes son calquera persoa que se acaba de incorporar ao uso habitual dunha lingua. Tamén quero mencionar que tanto o meu grupo como a min pareceunos un debate moi importante e a par que pertinente, xa que é necesario que as persoas encargadas do futuro galego, que somos todos nós, tomemos conciencia do uso que lle damos ao mesmo. Logo desta breve introducción, vou pasar a mencionar os argumentos propostos tanto polo noso equipo como polo equipo contrario e a maneira en que ambos os dous os refutamos. Os nosos argumentos empezan. O 30% das persoas de entre 15 e 29 anos fala só castelán. Máis do 47% das persoas de entre 5 e 14 anos só fala castelán. E máis do 34% dos adolescentes só usa o castelán. Isto foi refutado polo equipo contrario, dicindo que é culpa dos prexuicios lingüísticos. No segundo argumento, nomeamos que nas zonas urbanas está o galego a piques de desaparecer. E isto foi refutado dicindo que eles non teñen culpa de non poder falar galego. O noso terceiro argumento foi que é necesario atraer a poboación migrante a través das redes sociais, dos medios de comunicación, pero empregando só o galego.
cal non foi refutado polo equipo rival. Os seus argumentos comezan co seguinte: a superación dos presuizos. Nós dixemos que se deberían de eliminar os presuizos contra os neofalantes. O segundo argumento proposto polo equipo rival dixeron que se debían de instaurar políticas lingüísticas eficientes que fagan visible o galego. Nos dixemos que se debía aplicar a nosa postura, que é da nosa definición dos paleofalantes. O terceiro argumento proposto polo equipo rival foi que o futuro galego está na normalización. Bueno, para rematar, quero dicir que para que o galego sobreviva é necesario incorporar falantes, independentemente de onde sexan eses falantes, xa que senón o galego como idioma e Galicia como país estará a piques de desaparecer. Moitas grazas.